Queríamos impulsar o Concello, o que temos no Concello sobre todo, e dalo a conocer, e tamén con esta feira tamén os produtos da nosa zona. Agradezo que a presencia a miña dereita Lalo, o subdirector do Goberno na provincia de Ourense. Temos este ano como pregoneiro a Carlos con raíces aquí no Concello do Bolo, do pobo de Valdante e do pobo de Celeirós, aunque está en Madrid, pero bueno, el tira polas raíces de aquí da nosa terra. Agradecemos tamén a presencia ao tinente alcalde do Concello de San Juan de Río e tamén o de Manzaneda, aquí Carlos. Benvidos a este Concello e, bueno, por apoiar esta iniciativa. E, bueno, como nunha corporación tamén está aquí Lorena da oposición aquí do Concello do Bolo. E nada, pois nos agradecemos